Bueno, moi boa tarde, moi benvidos a todos e a todas, a pesar do chuvia, evidentemente. Un saúdo moi cordial en nome do Centro de Iniciativas de Turismo da Estrada, que a pesar de que parece que remata o mundo o día 21, nos organizamos estes dos días hasta o día 28, esperamos que non suceda nada. Estamos ante unha exposición de artes gráficas, unha exposición que nos van a falar ahora dela, e para facer este acto inaugural contamos co señor alcalde da Estrada, co señor secretario xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia, con dona María Castelao, concelleira do Concello de Santiago, que tamén colabora nesta exposición, e con o verdadeiro artífice, que é don Carlos Delgado Fernández, presidente da Asociación Cultural Rocha Bella de Santiago, propietario da gran maior parte dos obxectos que hoxe se expoñen aquí, profesional durante unha vida inteira das artes gráficas a través do seu traballo nunha imprenta da súa propiedade. Insisto, nada máis que en nombre do CIC da Estrada darles a benvida a todos, agradecer de verdad a presencia, a pesar das condicións climatolóxicas. En definitiva, tal como poñemos en un carteliño que anda por aí colgado, agradecer fundamentalmente a presencia de todos e todos vós, porque para nada valería isto se a xente non ven, non o disfruta, non participa. Entendemos que é unha exposición, unha mostra tremendamente didáctica, de feito van a pasar colexios por aquí, e incluso, teño entendido, Carlos non lo dirá agora, que ten pensado facer unha mínima demostración para que poidamos ver que antes do reset e do de non sei que, pois había tamén papel impreso. Quixemos darle un pequeno tinte local a esta mostra e expoñer algunha cosa que sea específica da Estrada. Para isto contamos coa colaboración do Museo do Pobo da Estrada, Manuel Rigo de Portela, da imprenta gráfica de Briones e de algún particular, Jesús Fernández, que está por aquí, aporta alguna cousa tamén. En aquel rinconcillo de aí temos cousas que son especificamente da Estrada, fundamentalmente cousas impresas na Estrada, programas de festas, algunha similar de prensa, etc. Pero iso xa se irá vendo a medida de que se poida facer un percorrido pola exposición en Campo Fali. Sin máis, con todos ustedes, Carlos Delgado, comisario da exposición. Señor alcalde da Estrada, señor secretario de Política Lingüística, María Castelao, a nosa concejala, e a ustedes moi boas tardes a todos e agradecidos. Para a Asociación Cultural Rochaforte é unha ocasión de exhibir algo que non é frecuente. O sea, cando se fala dunha obra gráfica, normalmente enseñan impresos, enseñan carteleo, pero non enseñan o que é a propia base da imprenta, que foi da tipografía. Como temos que ser breves, vou dicir que se compón unha máquina tipográfica que ten aproximadamente 200 anos, de 13 murales que levan unha cronología de 4.000 anos antes de Cristo, todo detalladamente, unha documentación extraordinaria, e alá no fondo hai dous murales que se fala da historia da imprenta en Galicia. Logo hai un quitapruebas de imprenta, hai ali unha cousa curiosa que é como un tamaño dun cartel que non se ve nada, pero pode mirar por un visor de aumento, que ten 5 millóns de letras e aparentemente non ven nada. É moi curioso eso. Logo aquí hai unha serie de grabados, entre eles hai uns grabados feitos a man en madeira de buxo, da parte da testa que lle chaman, que é a parte dura, traballado, que os fixo o artista Enrique Mayer, alá sobrano a principio do 1900. Entonces, despois, ali na parte de atrás, hai unha serie de libros, todos especializacións de temas de imprenta, e logo na dereita hai unha proyección visual de 400 e pico de grabados. Esa tamén é unha documentación moi importante recollida, donde fala dos grabados de todos os estilos e de todas as épocas. Logo hai aquí un chivalete de imprenta, onde ustedes aí poden tocar as letras, ali tamén hai unha caixa que están para tocar e ver. Realmente é o que hai. Entonces, pois nada, dicirle a ustedes moi boas tardes e que disfruten da exposición.
Fala a continuación don Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística. Boa tarde, señor alcalde, María Castelao, concelleira da Corporación de Santiago, presidente do CIT, amigo Carlos Delgado, todos que están aquí hoxe presentes. Pois é un día moi feliz porque cando vimos esta exposición na súa primeira posta de logo, un traballo formidable feito por o amigo Carlos, como xa digamos relación aquí na Estrada, pero vimos naquele castelo da Rocha Forte en Santiago. O primeiro que nos ocorreu aos estradenses que ali estábamos, dizer que exposición tan fermosa para levar a Estrada en épocas de Nadal, porque nos permitiría ter esta sala aberta, que ao mesmo tempo todos aprender moitísimo sobre o que é a historia da imprenta, da linotipia, da composición en caixa, todos estes aparellos e todos estes mecanismos que durante tantos centos de anos nos permitiron imprimir e difundir o coñecemento, a cultura, circular a información moito antes que a modernas redes, pois soñábamos con vela aquí. E foi posible gracias á colaboración do Concello de Santiago, tamén a Asociación Cultural Rocha Forte de Carlos, pero eu quería cargar un pouco as tintas nesta última parte, porque o feito de que non o deixara traer, de poñer aquí a disposición as súas vitrinas, pois tivo uns actores. Hoxe está aquí unha delas que é María Castelao. María Castelao é unha concelleira que ocupa un posto central neste momento na Corporación Compostelá, que traballa moitísimo nesta organización local e que temos que agradecer moitísimo que hoxe estea aquí un día climatolóxicamente tan desapacible, pero aparte das súas múltiples ocupacións non deixaron que ela non estivese hoxe aquí. Porque ademais podo dicir unha cousa, é unha das persoas que presome en todos os sitios onde vai en Compostela das súas raíces estradenses, de pertencer a unha familia como son os Nogueiras, e hoxe está aquí con seu pai, e para nós é un orgullo moi grande. María, queria agradecer así explícitamente e así de personalmente, porque creo que a Estrada de Santiago teñen que aproximarse moito máis. Somos dúas entidades poboacionais estreitamente vinculadas durante moitos anos, moitos dos que están aquí en Saavedro. Esta é unha boa forma de facerlo, transmitindo a cultura que temos uns pos outros por medio do coñecemento e por medio da colaboración. E nada máis, agradecemos unha vez máis que todos esteades aquí, que veña moita xente visitar esta exposición, que creo que vai ser moi bo a Estrada, para que todos saibamos un pouco máis do que como funcionaron as nosas imprentas. Aquí tivemos moi importantes, hoxe está aquí Luis Veiga, un representante formidable do Madera, tamén está chema de Grafideza, que son os que siguen imprimindo e os que siguen facendo que podamos ler, que podamos coñecer cada día máis, porque o progreso dos povos, ainda que depende boa parte da economía, como están dicindo hoxe todos os días en todos os medios de comunicación, depende ainda máis do coñecemento e da cultura que teñan. Iso é imprescindible. Esta exposición é unha boa mostra de que, ainda con recursos poucos que temos, podemos facer moitas cousas e colaboramos entre nós. Moitas grazas e boa noite. Inaugura oficialmente esta mostra o señor alcalde da Estrada, don José López Campos. Bueno, moi boa tarde, desapacible tarde-noite deste xoves. Eu, en primeiro lugar, quero agradecer expresamente a todas as persoas que colaboran e fan posible esta nova exposición que enche unha vez máis este centro cultural, que é o Centro Cultural Nova Galicia Banco. Si onte estábamos pechando unha exposición, Cores con Palabras, unha exposición que tuvemos a sorte de poder otorgarlle os premios aos finalistas e as persoas máis destacadas, aos nosos maiores, que a súa actividade e, desde logo, cunha beleza na súa pintura extraordinaria. Hoxe temos a sorte de continuar con esta actividade cultural no mes de Nadal e facer esta exposición que eu creo que é digno de mención e digno de recoñecemento ás persoas que colaboran e fan posible unha mostra de tal calidade, e desde logo que cando o amigo Valentín García me trasladaba a posibilidade de ter na Estrada, nos parecía realmente complexo por a propia complexidade que ten de traer todos estes elementos e, desde logo, unha exposición dun gran nivel. Por eso, en primeiro lugar, eu quero agradecer ao Centro de Iniciativas e Turismo, na presencia e na persoa de Luis Reimóndez, que sobran as palabras de agradecemento por o seu traballo e a súa dedicación a todas as actividades que se lle propoñen. Tamén
como non, a Asociación Rochaforte de Santiago, porque foi o artífice e o que nos fixo posible poder facer realidade esta exposición. Por lo tanto, moitas gracias ao Carlos Delgado por a súa implicación e o seu compromiso. Tamén ao Concello de Santiago, na persoa de María Castelao, que xa non é a primeira vez que está aquí entre nós, e desde logo eu tamén me consta que é unha defensora a ultranza do seu estradensismo, o cual a min me satisfai precisamente esta mesma mañá, e comentaba que estuve falando co alcalde de Santiago tamén por proxectos que temos en marcha e que queremos seguir traballando, como decía Valentín, unha liña de colaborar de cara a Santiago, porque ao final a estrada sempre debe de vivir e vivirá de cara a Santiago, tanto no eido sanitario, no eido educativo, no eido docente, no eido cultural e no eido turístico tamén, e das infraestructuras. E por iso temos un proxecto importante en relación a unha actividade como pode ser a Camelia e os Pazos Galegos, que queremos poñer en marcha e que pode complementar a actividade turística e a vinculación territorial que temos con Santiago. E por iso, hoxe, como decía, mantivemos esa conversa, mantiven a conversa co alcalde de Santiago e poñeremos en marcha esas primeiras iniciativas de colaboración e cooperación entre a capital de Galicia e un concello como é o Concello da Estrada, un dos grandes concellos que están no entorno nesa área metropolitana de Santiago. Decir basicamente que tenemos que agradecer, como sempre, a Valentín García, como non, secretario xeral de Política Lingüística, ese compromiso e esa implicación para calquer proxecto e iniciativa que se plantexa desde a Estrada. É un orgullo, unha satisfacción poder ter unha persoa, un estradense, no goberno galego que atende con tanto mimo e tanto cariño as reivindicacións e as peticións que se fan no eido da lingua, no eido da cultura e en calquer outro eido, que realmente é unha gran satisfacción, como decía. E en definitiva, me satisfai moito esta exposición, porque me gustaría ver a cara dos rapaces cando veñen a visitar. Comentaba Luis Raimóndez que están invitados aos centros educativos, e eu, que non sou moi maior, os que estamos aquí, quitando a María Castelao, seguramente sexa máis novo, eu aínda me acordo da multicopista no Colexio do Foxo, aínda me acordo de técnicas manuais de copias deste tipo de documento, deste tipo de maquinaria, e en 20 anos ou 25 anos a evolución que tuvo foi brutal, non? Cando lle digan a calquer rapaz que isto era a impresora láser de fai 25 anos, pois seguramente non o creerá, non? E cando lle digan como evolucionaron as artes gráficas e na situación na que estamos actualmente, pois a súa cara supoño que será de sorpresa, e tamén valerá, como dicía Valentín García, para coñecer o noso pasado, e só aqueles povos que coñecen o pasado poden afrontar con garantías o seu futuro, non? Por iso, o apoio do goberno local e do Concelleiro de Cultura, que hoxe está aquí tamén, e dos representantes da Corporación Municipal que hoxe nos acompañan, debe de ser claro e contundente, e hoxe están aquí desde os donos das empresas de artes gráficas que quedan na Estrada, hasta o presidente do Museo Postradense, hasta os fillos predilectos, fillos adoptivos da Estrada, as personalidades que eu creo que, de unha vez por todas, dan cumplida resposta a unha iniciativa que ten un alto contido educativo e, desde logo, que nos servirán para coñecer máis ese pasado e para poder ver con millores ollos o noso futuro. Así que, como de momento me toca a min facer a inauguración, invitarlles a todos e os medios de comunicación, decirlles e que trasladen tamén que dende o día 13, dende hoxe mesmo, ata o próximo día 28 de decembro, en horario de 6:30 a 8:30 da tarde, estará aberta estas instalacións da Sala Nova Galicia Banco para que todos aqueles que queiran achegarse a ver un anaquiño da historia, desa historia que hoxe é presente das artes gráficas, pois están convidados a pasarse por aquí e, desde logo, a darse unha volta por esta magnífica exposición que digo e remato dicindo que é un orgullo e unha satisfacción para a Estrada poder ter entre nós. Por lo tanto, os meus parabéns e as miñas felicitacións a todos os que hoxe están aquí e fixeron posible e fixeron que isto fose unha realidade. Moitas gracias. Bueno, pois unha vez inaugurada a exposición, agradecendo unha vez máis a presenza de todos, apúntame aquí Carlos Delgado, que está a disposición de todas e de todos ustedes para calquer tipo de consulta que le queiran facer con respecto a exposición. Moitas gracias.